Pois dese concepto. E no Porto de Marín botouse a navegar baixo a auga e tamén en superficie o Catalonia. A embarcación ten unha superficie importante e poderá, como decimos, estar en superficie e tamén nas profundidades mariñas. Estará, eso sí, no Mediterráneo ou nas Illas Canarias. É o primeiro submarino das súas características que se construe no mundo e é de tecnoloxía galega. O Catalonia tocou hoxe por primeira vez a auga no Porto de Marín. La principal diferencia con otros submarinos es que este navega en superficie como una embarcación convencional. Como le ves, está flotando como cualquier otro barco, no está hundido, mientras que los otros submarinos están ya de origen prácticamente hundidos y el embarque del pasaje se hace por la escotilla esta de arriba, que nosotros usamos como emergencia y embarcamos por ahí. Y luego tiene capacidad de sumergirse y navegar ya con propulsión eléctrica, igual que los submarinos convencionales, y pues con una autonomía parecida. O submarino é obra da empresa marinense Subibor e doutras 30 compañías auxiliares galegas. Só algún pequeno detalle, como os cristais, proceden de Finlandia. O Catalonia ten ás súas costas 8 anos de traballo e 800 millóns de pesetas en investigación. Agora permanecerá en probas no Porto de Marín alo menos durante 3 semanas. Despois dese tempo, unha empresa turística comezará a explotalo na costa española. Aínda non está concretado se o seu destino será o Mediterráneo ou as Illas Canarias. O